Moi bons días a todos e benvidos a unha nova edición da Labranza. Investigadores do CSIC están a probar en Quiroga novas técnicas sustentables pro manexo de oliveiras e viñedos. O ensaio avalía a eficacia de ovellas con aversión inducida a estes cultivos, así como o emprego dun robot teledirixido pro control da cuberta vexetal. O ensaio tamén vai avaliar a calidade e o posible aproveitamento do leite que produzan as ovellas. O control das cubertas vexetais en plantacións coma esta exixe moitas horas de traballos de roza ou aplicación de herbicidas de elevado custo económico e ambiental. Para buscar solucións eficaces e respetuosas co medio natural, o proxecto AgriRovenat, promovido polo CSIC, está a realizar un ensaio en Galicia e Asturias. Os responsables da iniciativa reuníronse en Quiroga para presentar os detalles deste estudo. Vamos a probar dos sistemas de cultivo basados en los conocimientos y la tecnología, pero en cultivos, en este caso en olivar autóctono de Galicia, que estamos estudiando y recuperando sus antiguas variedades, y también en viñedo. Se completa el proyecto con un ensayo que tenemos en Asturias en parcelas de cultivo de rosas antiguas para la industria del perfume. El objetivo es mantener la cubierta vegetal natural, que bueno, ahora es que ya lo vemos, tenemos una climatología y unas condiciones que a partir de ahora de abril hasta agosto la vegetación es que se ve crecer y las hierbas del suelo compiten con los cultivos y eso obliga a aplicar o herbicidas o desbroces manuales, que es costoso. En el caso de los herbicidas, pues bueno, tiene los problemas que tiene, es perjudicial para el medio ambiente. Entonces se trata de buscar métodos sostenibles y que permitan, pues eso, mantener el cultivo en buenas condiciones y además cuidar el entorno, cuidar el paisaje y mantener la biodiversidad vegetal. Con este fin, decidiron probar os dous sistemas. Un consiste en utilizar un robot segador teledirixido que permite o control da vexetación natural en zonas de orografía difícil e imposibles de mecanizar de outro xeito. El robot simplemente es mantener la cubierta como estamos viendo ahora, hace pasadas cada cierto tiempo y nosotros vamos a ver cómo evoluciona la flora, si da lugar a la aparición de otras especies vegetales o no, y cómo influye también en el cultivo. É unha máquina by radiocontrol, neste caso estamos falando dunha máquina híbrida, realmente mezclamos o que é a combustión coa electricidade. Desta forma baixamos consumos, gastos, emisións, e á hora de traballar, pois, cunha máquina así melloramos tema de riesgos para o traballador, eficiencia, productividade diaria e o benestar do traballador en sí. E o alcance da máquina é hasta 200 metros de distancia entre o mando e a máquina. E na práctica a máquina sempre hai que poder vela e controlala. Nunha zona así podemos estar a moita distancia e traballar con ela perfectamente, noutros casos pois hai que manter un pouco máis cerca por dificultade do terreno e demais. Aquí realmente isto é o ideal, isto é crema pa el. Isto podemos estar traballando con el en pendientes do 55%, donde a xente malamente se mantén a pé. E insisto no de antes, evitando os riscos que implica traballar nunha zona así para un traballador manualmente. Outro sistema que están a probar neste proxecto baséase na introdución nas parcelas de ovellas con aversión inducida específica, neste caso, a vide e as oliveiras autóctonas galegas. Con este método, o gando aliméntase da coberta vegetal natural, pero non dos cultivos. Es un método, un protocolo puesto a punto por el equipo de la doctora Albanel de la Universidad Autónoma de Barcelona. Nosotros ya habíamos trabajado con ellos hace años. La versión, ya digo, está publicado el método. Se trata de darles una cantidad determinada, bueno, tienen que tener una cierta edad, unas condiciones las ovejas. Se les da a comer unas hojas, una cantidad determinada de hojas de la especie cultivada que se quiere, digamos, proteger, y a continuación se les da un preparado a base de cloruro de litio. Por supuesto, el protocolo tiene todas las garantías en cuanto a bienestar animal y salud animal. Y bueno, lo que hace es como crearles, como si le cogiesen asco, en este caso a las hojas de olivo, a las de la vid y a la rosa. Esta experiencia piloto desenvólvese en terreos da empresa Ouro de Quiroga, no municipio que lle dá nome á marca, que xa colabora cos investigadores desde hai tempo. Temos un proxecto que é Ouro de Quiroga, no que temos dúas líneas de traballo, cunha é Lar de Ricobauca, que facemos viños, todo desta zona, e logo tamén, bueno, somos os que estivemos a recuperar o que son as variedades autóctonas, xa vimos colaborando co CSIC xa desde fai máis de 10 anos, co tema das variedades autóctonas para a recuperación do olivar, e, bueno, esa é outra parte do noso proxecto, non? Nos neste proxecto o que poñemos son a parcela, non?, donde se vai, bueno, pues soltar estas ovellas, que se lles vai a crear aversión tanto a vid como o olivo, non? O tema da rosa, bueno, estáse facendo en Asturias. Aquí faríamos na máis a vid e o olivo. Búscase comparar a efectividade de cada un dos sistemas, conseguir datos obxectivos sobre as vantaxes e os inconvenientes de cada un dos métodos. Tenemos en el olivar un ensayo de robot y otro de oveja y otro testigo en el que no hacemos nada y se hace desbroces tradicionales. Podíamos haber incluido de testigo también la aplicación de herbicidas, pero bueno, decidimos que no, que va a ser a base de desbroces. ¿Qué pasa? Que aquí con esta vegetación pues hay años que se dan hasta seis desbroces entre abril y septiembre y eso es muchísimo. Dentro deste proxecto prevén realizar un estudo económico para saber cal dos dous sistemas é máis rendible. Ademais, van a analizar o efecto do excremento das ovellas, rico en potasio, na maduración da uva e da aceituna. Pode ser unha vantaxe que se engade á de reducir o tempo e a man de obra necesarios pro control das ervas. É unha iniciativa que nos parece moi interesante porque, bueno, temos un problema grande, ademais de xa incluso de personal, non?, para traballar no rural, non? Entonces, bueno, isto pode ser unha maneira de solucionar certas parcelas que poden quedar, bueno, cerradas e que se poden atender con ganado e que, bueno, incluso podrían, pois, digamos, diversificar o proxecto e ter algo máis de actividade en torno ao tema da leite, non?, e os produtos que poderamos sacar das ovellas. Precisamente este é outro dos obxectivos do grupo operativo, avaliar a calidade e o aproveitamento do leite producido polas ovellas con aversión inducida. Trátase dunha iniciativa novidosa. Con este tipo de tratamiento es la primera vez. Pero bueno, son pruebas rutinarias que utilizamos de aptitud de leche para coagulación de queso, esa es una prueba rutinaria que hacemos en el instituto. Lo que vamos a hacer es testar la leche producida por estas ovejas, ver que no haya ninguna diferencia y que eso es apta para la elaboración de quesos. Analizaremos la composición tanto microbiológica como físico-química de la leche y haremos pruebas de coagulación, ver que la leche sea igual de apta que un tratamiento normal, una leche normal. O proxecto rematará no ano 2027. Daquela terán resultados concluíntes sobre a eficacia dos dous métodos. A información da que dispoñen neste momento permítelles, segundo aseguran, ter moitas esperanzas nesta iniciativa e na súa futura aplicación. De momento, cada uno con sus ventajas y sus inconvenientes, pero los resultados que tenemos hasta el momento son muy buenos en los dos casos, muy distintos, claro, pero muy buenos. Luego al final estudiaremos las ventajas. Claro, las ovejas además dan leche y esa leche pues se podría hacer quesos o, bueno, trabajar, explotar también la leche y la lana de las ovejas. Y ahora hay que cuidarlas también. No, el robot tiene la ventaja de que lo traes, lo llevas, lo pones y lo apagas cuando quieres y las ovejas son seres vivos que hay que cuidar. Os responsables do Ouro de Quiroga agardan que o proxecto dea bos resultados para poñer a iniciativa en marcha nos seus terreos de oliveiras autóctonas e de viñedo. Sería un parte, pa nós no noso caso, bueno, pois un pouco reordenación tamén das parcelas, se o proxecto ao final dera resultado, bueno, pois habría que un pouco reestructurar o tema de parcelas para podelas cerrar, non?, para poder mover o gando de unha pa outras. Bueno, sería desa maneira, bueno, reestructurar un pouco todo o que temos. Hasta ahora o que facemos son desbroces manuais, nós non traballamos tampouco con venenos nin con glifosatos, entón implícanos bastante traballo manual, son parcelas pequenas, moitas delas, bastante inaccesibles, entonces, bueno, sería unha maneira moi boa, non?, de poder atender estas parcelas. O grupo operativo contempla ademais a formación de agricultores e estudantes locais neste singular pastoreo ovino aplicado á agricultura e no emprego da robótica agraria teledirixida.